Nós hoxe reclamamos que a saúde é un dereito e enfermar non é un crime. E nós o que temos que denunciar é que por parte do presidente da Xunta se faga apoloxía de unha reivindicación patronal baseada na mentira. E o asentismo realmente é síntoma dunha situación grave que temos no noso país. En Galiza, nos últimos 10 anos, tense incrementado en máis de 10 puntos a poboación que ten máis de 55 anos, que coincide ademais con que os últimos datos de sinistralidade laboral leva a que máis da metade das persoas falecidas en accidente de traballo no último ano teñan máis de 55 anos. Vemos como hai un deterioro da sanidade pública a pazos axigantados como consecuencia do proceso de privatización da sanidade pública en Galiza. Medran as listas de agarda, todo agrava calquera tratamento, calquera cuadro de recuperación de calquera doenza. Estamos a falar que se ten incrementado nas empresas os ritmos de traballo, a precariedade vai en aumento. Temos unha legislación laboral no ámbito de prevención e de riscos laborais moi anacrónica, moi obsoleta. E neste contexto vemos como, aínda por riba, con esta campaña o que se pretende non é somente criminalizar as persoas que enferman, sino que tamén o que se pretende é recortar calquera millora que poida darse en materia de reducción de xornada, de conciliación, porque todo se deriva a asentismo. Nese sentido, nos temos que denunciar que por parte do presidente da Xunta se quere levar adiante un plan de actuación, pero tamén queremos facer extensiva esta denuncia ao que é xa a base institucional que permite que isto poida ter lugar. En setembro de 2024, o goberno español de Pedro Sánchez e de Yolanda Díaz, do diálogo social de UGT, Comisións e da patronal, asinaron un acordo, o Acordo de Pensións de setembro de 2024, que permite que as mutuas poidan asumir máis competencias no tratamento de doenzas musculoesqueléticas. O anuncio que fai Rueda ten un elemento central no que pivota a súa proposta, que é precisamente de facer realidade a suscripción dun convenio entre o Sergas, entre o Sistema Público Galego de Saúde, e as propias mutuas, en virtude deste acordo que se chegou en setembro de 2024. Por eso nos dicimos, e dixemos outro día, que a ministra de Traballo está ben que denuncie isto que anuncia Rueda, pero sería ben que xa tomara medidas para derogar ese acordo que naceu no diálogo social e que permite poñer en mans das mutuas este proceso que Rueda presenta dunha forma moito máis obscena.